No extremo oriental do interior da provincia de Lugo, no límite con Asturias, está o concello da Negueira de Muñiz, un pequeno municipio con nome propio, o de José Antonio Muñiz, un veciño que loitou por mellorar as condicións da súa terra a comezos do século XX e o que se lle premiou engadindo o seu apelido ao nome tradicional do concello. A historia recente de Negueira está marcada por un acontecemento, a construción do encoro de Salime. Coa construción do encoro de Grandas de Salime nos anos 60, o municipio de Negueira viu como varias das súas aldeas quedaban illadas do resto do municipio pola falta dunha ponte que as unise. Moitos dos veciños, ademais, perderon as súas terras e tiveron que emigrar principalmente cara a Terra Chá. A igrexa parroquial e a reitorial, construídos a fins do século XV ou principios do XVI, forman un conxunto moi apreciado por veciños e visitantes. Mas o protagonista absoluto da contorna de Negueira son as súas paraxes naturais. Antes de chegar, a área de descanso contén un miradoiro onde gozar das vistas do val e do río Navia. A Virxe da Veiga é outra das zonas de recreo de Negueira. Situada aos pés dun valse, alí se sitúa tamén unha pequena ermida que leva o mesmo nome. Sen dúbida, un territorio que constitúe un lugar privilexiado para gozar da vida en tranquilidade e sen presas.